Reunímonos aquí con indignación porque consideramos insuficiente a condena dos 5 acusados na sentencia judicial do caso de violación de La Manada de só 9 anos de cadea por abusos sexuais, en vez dos 22 anos que solicitaba a Fiscalía, por considerar probado o delito de agresión sexual e violación. A indignación que nos embarga a nós e ao conxunto da cidadanía é a mesma que neste intre está a expresar moita xente frente aos concellos e xulgados en moitos puntos de Galicia e do resto do Estado. Non entendemos que un tribunal considere que non houve intimidación e violencia ante unha agresión sexual de 5 persoas maiores e fortes contra unha xove indefensa e de noite. É un acto a todas luces intimidatorio e non pode solventarse como se fose un delito de abusos sexuais, que está previsto para casos de falta de moita menor gravedade. A condena é unha oportunidade perdida para ocultar este tipo de delitos. Basta de impunidade social contra as violacións. A cultura da violación sigue responsabilizando a víctima. Os abogados dos agresores incluso se atreveron a contratar un detective para xulgar a víctima. Se 5 persoas agredindo, violando e agravando unha salvaxada non é agresión, é que algo falla. Pedimos que se revise esta sentenza e que se estuden os posibles fallos que poida ter o Código Penal en casos como o que nos ocupa. Dende o Carballiño, sumámonos ao clamor de indignación que percorre as rúas e plazas de Galicia e do resto das ciudades e vilas do Estado español. Non máis casos de acoso sexual, non máis violacións, non máis impunidade, non máis víctimas da violencia machista. O Carballiño, a 26 de abril de 2018.